Oye, eu só teño fame. Ben, xa rematamos. Aguanta, nunha naco toca merenda. Ai, como me emociono de pensar no bocadillo de chorizo que trouxen hoxe. Caime as bágoas. Cala, non o digas moi alto que xa sabes que son os preferidos dos profes, e igual quedas en el. Non sería a primeira vez. Para ir abrindo boca, o alumnado de sexto, que somos nós, presenta Emocións Comestibles. Porque comer é algo máis que alimentarse. Benvidos e benvidas a Emocións Comestibles, un programa de entretenimento para todos os públicos. Que non sentiu algunha vez nunha mesa diante de un prato ou cun aroma, aburrimento, admiración, amor, asombro, culpa, decepción, desexo, envexa, felicidade, gratitude, ilusión, inseguridade, morriña, placer, serenidade, soidade, tensión, tenrura, tristeza ou vergoña. Hoxe, en Emocións Comestibles, vos imos propoñer un reto. Os actores e actrices máis recoñecidos de Galicia van representar 10 emocións. Estamos preparados e preparadas? Comeza xa o último e primeiro programa de Emocións Comestibles. Remordemento, desacougo, pesar que se sente por ter a conciencia de que se actuou mal. Neste caso, comer máis da conta. Desexo, movemento da vontade cara á realización, obtención ou posesión de algo. Ou sexa, tomar algo fresco.
Delicia, estado de ánimo ou sentimento de placer que produce un suceso favorable. É cando a túa nai fai pizza. Culpa, responsabilidade que ten alguén nunha acción que causa prexuízo. Con amigos así non fai falla dieta. Déixolle sacar. Sí, eu de primeiro quixera unha ensalada morna de remolacha. Pois de segundo un arroz caldoso de peixe sapo. Ainda non o decidí, me deixa pensar un pouco. Pois sí, de primeiro quero un pouco de sopa e de segundo unha chuleta de tenreira. Agardo un momentiño, pensei no mellor e vai ser unha comida moi pesada. Me hice pensar un pouco máis. Claro, home, non hai presa. Isto se traen as bebidas que auga, viña, refresco. Mellor decideu auga fría con gas para os dous. Moitas grazas. Pois atraenme moito os arroces, pero por apeteceme un pouco de carne. Por deber, debería de tomar un peixe a plancha por aquí ou de reserva ou unhas verduriñas ao vapor. Pero a mí o que realmente me gusta son os pratos con masa ou pasta, como as empanadas, pizzas, lasañas ou canelóns. Ai, non sei. Se non lle importa, ainda non a decidí. Agardo 20. Facturar isto estamos os camaricos. Este oso, en vez de darle a hora de saludar, vai darle a hora das 10. Inseguridade, falta de seguridade. Indecisión a hora de elegir menú.
Morriña, mago especial que se ten pola ausencia ou desaparición de persoas, cousas, estados ou accións. Lembranza do sabor orixinal da cociña da túa infancia. Vergoña, situación desagradable de quen se sente desprezado ou mal porque cometeu algunha falta ou fixo algo que considera ridículo. Nada máis desagradable que un peido na mesa. Moi ben, apetecelles unha sobremesa? Pode ser. Yo que te Pois pode ser froita do tempo, tortada boa, xeados variados ou a especialidade da casa. Ben, pois imos probar esa especialidade da casa para compartir. Asombro, impresión de admiración ante algo extraordinario, pouco usual, inesperado. Especialidade da casa, exagerada. Bo día, quería a pizza de barbacoa que teñen oferta, por favor. Son 2 euros. Aquí arriba. Decepción, sentimento ou impresión que se ten cando algo é contrario ou non é como se esperaba. Sufrimento ocasionado pola publicidade enganosa.
envexa, sentimento de rabia e pena polo ben ou polas cousas alleas que se desexan para sí. Certo, nuestra escola non debería estar permitido. Coa envexa rematamos o noso programa Emocións Comestibles. Pregamos que sigan emocionándose e gozando ao redor dunha mesa, coa familia, coas amizades, na cociña, no comedor ou na praia, en prol dunha alimentación positiva.